A Costa da Morte é un territorio singular xeográfica e culturalmente, e esta singularidade nace dun elemento esencial na nosa vida, que é o mar e a forma en que os homes e mulleres traballan o mar. Esta forma creou unha cultura propia dentro da amplia cultura que é a cultura do mar en Galiza. E tamén é un territorio literario, porque aquí hai moitos escritores, fundamentalmente poetas, que escriben maioritariamente, case toda a súa obra arredor da cultura mariñeira, inspirados polo mar, polo traballo dos homes e mulleres no mar. E isto crea unha simbiosis, unha unión moi importante entre xentes do mar e poetas. Poetas que algúns deles tamén son traballadores do mar. Os mariñeiros e mariñeiras crearon a cultura do mar e os poetas a fixaron. Escriben sobre esa cultura, fixándoa nos seus libros e facendo que así se poda transmitir e facendo que quede para o futuro. Por lo tanto, é un traballo en común para sustentar a singularidade da Costa da Morte, o traballo que fan os homes e mulleres do mar e o traballo que fan os poetas, creando unha cultura e fixándoa para transmitila e para que quede no futuro.